Damos paso aos deportes. Rianxo acolle do 17 ao 21 de xullo o terceiro Depor Campus de Fútbol organizado polo Deportivo da Coruña en colaboración co Unión e o Concello de Rianxo e que se vai celebrar na Vila de Castelao. Este verán Rianxo Acolle o terceiro campus de fútbol para rapaces e rapazas. A presentación correu a cargo do alcalde de Rianxo, Adolfo MUIÑOS, o presidente do Unión, Samir SAMI, e o representante do Deportivo da Coruña, José BARCALA. O alcalde de Rianxo agradeceu o esforzo que realizou o Club Unión para poder organizar este campus por terceiro ano consecutivo. É un campus que efectivamente chega aos rapaces e rapazas que tamén teñen participado nel da gusto cando eh, chegamos e eh, vemos que é un proxecto que non só se preocupa do do aspecto máis técnico do deporte, senón de que eh, hai unha organización, hai unha preocupación por por aspectos educativos porque os rapaces pois, teñan, adquiran hábitos de, de, de ben manexarse no que é o ámbito deportivo e, e da dá gusto velos pois, perfectamente organizados nos momentos en que tuvemos ocasión de asistir ao campo de fútbol de Unión, ao campo de fútbol de Vilas e ver como se desenvolvían as actividades do, do campus. Non? E para nós, evidentemente, é unha honra que o Deportivo, o Clube de Primeira División, Un dos grandes de de Galicia estea connosco e que estea dando pé a este campus que normalmente, pues, tamén incluso recibe visitas de de xente do primeiro equipo. O campus vai dirixido a nenos e nenas con idades de 6 a 15 anos. Celebrarase no campo municipal de Vilas do 17 ao 21 de xullo, de 10 a 2. Os participantes terán a oportunidade de asistir ao Trofeo Teresa Herrera. Pois eh, destacar que o de por campus enfoca eh, desde un punto de vista na formación eh no desenrolo de do nivel de independencia dos nenos, a nivel metodolóxico o que buscamos é que os nenos sexan o máis independentes posibles eh na súa práctica deportiva, que teñan a capacidade de, solver, de resolver os problemas que o xogo lles plantea eh sen axuda dos seus compañeros, aínda que estamos a falar dun deporte colectivo, nos dende a nos dende a metodoloxía, dende o departamento de metodoloxía do clube, consideramos que o máis importante é que na primeira etapa os nenos sean capaces de resolver os problemas por si sí solos, vale, porque unha vez que alcanza ese nivel de independencia moito máis doado eh, pois chegar a un nivel de interdependencia non de colaboración cos, cos compañeros. O prezo do campus é de 120 euros. Aplicarase un desconto dun 20% para socios da Unión, familias con dous membros en paro, familias que inscriban máis dun fillo e demais. Que é a terceira edición, terceiro ano consecutivo e isto creo que habla bien da de implicación del Club Deportivo Unión en, en este campus. Eh, el campus va a ser de, el día, desde el día 17 hasta el día 21 de julio, los dos días inclusivos, eh, de 9 de la mañana hasta las 2 de la tarde. Eh, van a participar mm, los entrenadores que va a mandar el Deportivo de La Coruña y también algunos componentes de los entrenadores que tenemos en el Club Deportivo Unión. Y me gustaría también que participen, si es posible, alguna o algunas componentes del equipo femenino. del Club Deportivo Unión, en la organización de vamos, en la organización del la en lo que es el desarrollo del campo. As inscripcións deben realizarse online na páxina web do Deportivo.